Barqueiro que barna barca pola beira da marola. Rema barqueiriño, rema, lévame deste mar fora. De prenderon a cantaré a neniñar de Rianxo. De prenderon a cantaré indo polo mar abaixo. Mociñar da beira mare, mociñar da beira mare. Baila de a muiñeira, ven a saber bailare. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. La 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 la. La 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Vivan as mulleres do mar! Pola ribeira do Pindo, pola ribeira do Pindo. Vaisemos sola acabando, vansemos amorecindo. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, lero le lero le lero le lore le lore le la, lero le lero le lero le lore le lore la, lero le lero le lero le lore le lore le la, lero le lero le lero le lore le lore la. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Verde Corcubión hace, hay un tiro de escopeta. Non te afogues, o Baldina, deixa de balar la seca. Ay la la, ay la la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Lero le lero le lero le lore le lore le la, lero le lero le lero le lore le lore la, lero le lero le lero le lore le lore le la, lero le lero le lero le lore le lore la. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Boas tardes, benvidas, benvidos a todas, a todos, dende a sede da Deputación de Pontevedra en Vigo, para entregar estes premios a estas tres grandes mulleres, magníficas mulleres do mar, de mulleres salgadas. Acabamos de escoitar a Bouba con Canto e Muñeira de Corcubión,
Son María Iglesias, Macarena Rodríguez e Carme Iglesias. Bouvas son un grupo de mozas de Tordolla e de Ordes que centran o seu traballo en recoller a música tradicional do país para reinterpretala e traela aos nosos días. Pois estamos aquí con Mulleres Salgadas, esta asociación que é única, que representa as mulleres do sector pesqueiro, que nace por esta necesidade de que teñan unha representación as mulleres que tanto traballan e traballaron polo mar. Son máis de 1.500 mulleres salgadas asociadas de maneira individual ou a través das confrarías. Quero citar a toda a súa directiva porque fan un traballo increíble, que son a presidenta Dolores Gómez, a vicepresidenta Celia Herbón, secretaria Sandra Mezaga, tesorera Mar Ambroa, e vocais María José Vales, Susana Silva e Concepción Ramallo. Este premio Sabe Amar é as mulleres que contribúen ao progreso, neste momento máis que nunca, porque foron, somos e porque somos serán. Hoxe serán premiadas Pepita Abelleira, coñecida como Pepita Abelleira, Josefa Prol García, Carmen Domínguez Prieto e Rita Vázquez Vázquez, que están acompañadas aquí polas súas familias e as súas compañeiras do mar. E agora ten a palabra a presidenta da Deputación. Bueno, boa tarde a todas e a todos. A verdade é que sentímonos moi orgullosas de que Mulleres Salgadas decidira que este ano os recoñecementos a mulleres tan grandes se fagan aquí nesta sede da Deputación en Vigo. Esta sala chámase Rosalía de Castro. Todas as salas de esta Deputación levan nome de muller, porque certamente estamos en tan poucos sitios que cando unha muller chega a un lugar de decisión, con ela deben de chegar todas as mulleres e temos que encher o mundo de nomes, de rostros e de historias de mulleres. E ademais tamén, aí detrás vos sabedes que hai unha grande manta, é unha manta que foi construída por mulleres de todos os continentes, que contan historias de mulleres e que estamos pelexando para que este no seu día na ONU e que foi feita por mulleres. Así que hoxe, bueno, chámase Las Locas, porque realmente a historia de avances das mulleres é unha historia de locas, de tolas, de mulleres que se puseron de pé e que teñan claro que había que camiñar e que había que ocupar espacios, non? Eu creo que Mulleres Salgadas é unha asociación imprescindible, imprescindible. Eu quero felicitar moito a todas as mulleres salgadas, a directiva que tanto fai, a que eu tanto admiro, e que teñen un obxectivo que debería ser un obxectivo da sociedade todo, non só das mulleres salgadas, non só das mulleres, sino de mulleres e de homes e mulleres, e é conquerir que as mulleres do mar teñan os dereitos que lles corresponden, non hai nada máis lóxico, verdade, que exixir que teñan os dereitos que lles corresponden. Así que parabéns a Mulleres Salgadas por esta valentía, por este traballo diario, polas reivindicacións que estades a levar a cabo e por encher a provincia de Pontevedra, por encher Galicia de a loita por unha causa xusta, tan xusta. Eu estes días vos teño que decir que ando así regular de ánimo, a verdade, eu teño que decir, porque vivimos nun mundo certamente complexo e duro, non? Onde tivemos que padecer unha crisis económica no 2007, cando parecía que ia rematar unha pandemia, no 20, cando parecía que se abría a luz unha invasión en Ucrania, aumentos
de precios, de electricidade, de carburantes, unha inflación desbocada. E eu sempre me pregunto, e se na metade de todo estiveramos decidindo as mulleres? Pois eu, de verdade, vos digo que creo que as cousas irían mellor, de verdade. O teño claro, non? Porque non coñezo a ningunha muller que declarara nunca unha guerra. Nin coñezo a ningunha muller que fixera nunca unha invasión violenta. Nin coñezo a ningunha muller que use a forza como instrumento para nada. As mulleres usamos a palabra, os principios, as conviccións e ademais poñemos moitísimo traballo. Moitísimo traballo. Galicia ten nome de muller. Ten nome de muller porque somos dos poucos povos que teñen unha muller como referencia, Rosalía. Pero ten nome de muller porque as mulleres foron quen de manter a economía neste país, tanto no mar como no campo, moi particularmente no mar. Sempre houbo mulleres traballando no mar e sempre houbo mulleres creando riqueza para este país e temos que recoñecelas. Por eso, hoxe, Pepita, Carmen e Rita van a recibir o noso recoñecemento, a nosa admiración, van a recibir aquilo que merecen, e con elas todas as mulleres do mar. E eu creo que este é un acto certamente moi fermosa. Eu quero agradecer moito que hoxe nos acompañen mulleres que son deputadas, dúas deputadas autonómicas, Leticia Gallego do PSDG e Carmela González do BNG. Dúas mulleres que tamén no Parlamento están levando as voces das mulleres e os seus dereitos, a quen eu lle quero recoñecer o seu traballo. E tamén Olga Alonso, que é deputada no Congreso dos Deputados e que ademais pois foi a secretaria xeral do UGT, tamén nos sindicatos poucas secretarias xerais ten habido, pero bueno, algunha hai, non? Algunha hai, así que tamén nomeemos esas cousas. Quero agradecer moitísimo a Ana Fuentes, xornalista, que conduza hoxe este ano. Ana Fuentes é unha muller do mundo da comunicación que sempre defendeu as mulleres, é unha feminista. E, polo tanto, é unha muller admirable, a que queremos moito, e que, ademais, tamén escribe sobre mulleres e recupera vida de mulleres, non, que tanto aportaron. Dende logo, a Bouba Música, non, a este trío de voces e percusión que manteñen a nosa cultura viva, que tamén é unha cultura de mulleres, porque a nosa cultura, a nosa música é unha música de mulleres, e todo ese patrimonio inmaterial tan potente tamén é de mulleres e está sendo reivindicado por mulleres. O sea que, ademais, vivimos un gran resurdimento de novo na cultura e ten nome de muller. Eu síntome moi orgullosa de mulleres como a vos, que ademais pois non só mantedes viva as nosas tradicións, esa música tradicional que nos identifica, sino que ademais pois facedes que hoxe neste século XXI pois a xente poida desfrutar de toda esa maravilla cultural que somos as galegas e os galegos. Así que, Bouba, moitísimas gracias, María, Macarena e Carme. Tamén quero saudar a intérprete de lingua de signos, se nos acompañan Adriana Pérez e Fátima Pombo. Nos sempre temos no noso acto a lingua de signos porque queremos que os actos cheguen a todas as persoas. Queremos ser inclusivas e inclusivos. E quero, pois, tamén saudar a representantes de Amupesca, Megrove, de Fundamar, de Omega, da Cofradía de Vigo, que hoxe nos acompañan, e decirvos que estamos aquí, as mulleres estamos aquí, as mulleres imos a seguir loitando polos nosos dereitos, porque son causas justas que defendemos. Mulleres Salgadas vai contar co noso apoio, porque é unha briga apoiar asociacións de mulleres do mar. Eu creo que nós temos unha fermosísima, potentísima
historia como comunidade, como galegas e como galegos, pero, dende logo, a nosa historia non se entende sen as mulleres, non se entende sen as mulleres do mar. Así que, Pepita, Carmen e Rita, grazas por todo, grazas por tanto, grazas polo voso traballo, grazas por ser mulleres rexas. A min é que me encanta a palabra rexas, que creo que non hai en ningún outro idioma, porque é moito máis que ser valentes, non? Mulleres rexas, mulleres fortes, mulleres traballadoras, mulleres tan dignas de o noso recoñecemento. De verdad, Pepita, Rita e Carmen, que sorte temos de ser herdeiras de mulleres como a vos. Parabéns e boa vida a todas e a todos. Grazas, presidenta. Este micro non vai. Non sei que micro vai. Este sí, este sí. Grazas, presidenta. Eu estou emocionada hoxe aquí, de verdade, porque teño escrito tanto sobre mulleres salgadas e sobre o seu compromiso e a súa dedicación ás mulleres do mar, que estou emocionada. E agora volvenos a acompañar Bouba, que van a interpretar a Jota de Ons. Hasta que rompas el suelo, baila señor bailador, hasta que rompas el suelo, en rompiendo los zapatos, llévalos al zapatero, llévalos al zapatero, ay a la la, ay a la la. Aunque me piquen, aunque me piquen no pé, aunque me piquen, o meu amor é José, o meu amor é José, o meu amor é José. Aunque me piquen no pé. Pero non teño papeles, escribíache unha carta, pero non teño papeles para ti, meu queridinho, na folla dun carabel, na folla dun carabel, ai a la la, ai a la la. E aunque me piquen no pé, aunque me piquen, o meu amor é José, o meu amor é José, o meu amor é José. Aunque me piquen no pé. Andar buscando mulleres, andar de arriba para baixo, andar buscando mulleres, andas polo moito, moito, quen ten moito non te quere, quen ten moito non te quer, ai a la la, ai a la la. Aunque me piquen no pé, aunque me piquen, o meu amor é José, o meu amor é José, o meu amor é José. Aunque me piquen no pé. Por dicir que nos marchamos, vou guardar a despedida. Por decir que nos marchamos, para min non
José. Hasta domingo de Ramos, hasta domingo de Ramos. Ay, ala, ala, ay, ala, ala. Veña que xa sabedes. Aunque me piquen, aunque me piquen no pé, aunque me piquen, o meu amor é José. O meu amor é José, o meu amor é José. Aunque me piquen, aunque me piquen no pé. Bueno, vamos coa entrega dos premios. A primeira homenaxeada é Josefa Prol García, Pepita Velleira, xa me dixo Pepita. Traballadora de fábrica de conservas, desde que era nena, empezou a traballar con 11 anos na conserva e agora está xubilada. Xa veredes que, como ela mesma di neste vídeo que vamos a ver, ten a forza dunha rapaciña. Eu empecín a traballar nas fábricas, con 11 anos. Daquela enseñaban as mulleres que tiñas que andar a dar o servicio. E aquelas mulleres enseñáronnos a traballar, a empacar, a cortar a sardiña, a cortar, a empacar o mexillón, a empacar a ameixa, a cadela, a empacar a navalla. Na fábrica de Gondar estuve a traballar 21 anos. E da fábrica de Gondar viñen para Alfageme, que era un cosedor de mexillón. E despois abreu Garavilla. Entón eu xa me metín en Garavilla. Fun para Garavilla de Olopaje. Cando cheguei a Garavilla, claro, viña dunha fábrica que eran fabriquins. Eran fábricas pequenas. Eu cando cheguei a Garavilla, aquel era un avión. Era unha fábrica de mulleres. Había o fogonero, que era o que había os da oficina, que eran homes, que non había mulleres. Ainda hoxe imperan os homes e non as mulleres, e que queren a igualdad, pero a igualdad para quen? Un día na fábrica un home díxome el: Pepita, colle esa lata. E dixenlle eu: colle a ti, que ganar máis que min. Eu non. E logo, pois por que non? Que eu gano menos que ti e ti tens que facer o traballo 2 veces meus. Así que colle a ti se queres. Eu non acollín. Non acollín, acolleu na el, porque eu non acollín. E se as mulleres fixéramos todas así, os homes tiñan que acapararse as mulleres, porque se eu estou nunha oficina e defendo o puesto que estás defendendo ti o mellor, non quero dicir que as mulleres seamos nin máis listas, nin máis tontas, pero podo defendelo tamén ou mellor. E ti mandas sin min e ganas máis que min. Eu iso non vexo ben. Non vexo ben, esa igualdade eu non encontro. Xa hai 16 anos que non estou na fábrica, que estou jubilada. Mira como corre o tempo, aínda parece que foi onte. E poñome a pensar, aínda penso que sou unha rapaciña. Xa vos dixen que eran grandes, esta só é a primeira. Entrega o premio Carmela Silva, recolle Pepita Velleira.
Pepita, a ver, que consello lle darías ás mulleres das novas xeracións? Tiño moito que falar, logo, para viña de mí. Mira, tenderme que perdonar se falo algo demais, porque como me gusta falar, é o mellor o que moito fala, moito erra. Pero bueno, vou a dicir que a juventude hoxe teno todo. Todo. Por telo, teno todo, porque teñen 30 anos e ainda andan na escola. Eu aos 9 tuven que deixala para ir traballar. Por traballar de alopaje, tuven moita salud, teño que pagarlle moito, darlle moitas gracias a Dios que sempre tuven salud. Pero os caramuxos, na batea, na fábrica, cos collares, acabín na fábrica de alopaje. Teño unha paja, gracias a Jaravilla, que me acolleu, eu tamén desempeñei o meu traballo. Pero este premio que me dan non é só para min, é para as miñas compañeiras, que da fábrica primeira que traballín, sei que estamos solo vivas, tres ou catro, máis non. E de Garavilla tamén algunhas morreron. Pero as miñas compañeras sempre tuvemos gana de cantar, sempre tiñamos gana unha risa, e por non ter non tiñamos nada, nin que vestir. Íbamos á seca, e viñamos molladas a pingar, e había que secar a roupa para poñela no outro día. Pero vou ter no ropero a roupa, e hai roupa que non estrenas, que até sin estrenar, e ter de todo. Pero eu diríalle, este premio non é meu, é para todas as miñas compañeiras de Garavilla, de Gondar, de Lores en Lores anduve en pouco, pero en Alfageme tamén anduve en pouco, pero fomos moi pouco tempo, pero moi boas compañeiras. Este premio eu dedico-o a elas, porque eu non merezo, que non son nin máis nin menos traballadora. Entonces, para mí, son elas. É que despois que lle teño que dicir á juventud que a muller ten que traballar sempre para poder defenderse, porque os homes son marroquís. Eu digo así como sinto, porque si din eles, xa te dixen que me cortes, si din eles, isto ten que ser así, é porque ten que ser así, pois, pero non razonas que ten que ser de outro xeito. É unha muller que depende do home para que lle dea. Eu non dependi nunca di alopaje, porque xa traballei desde rapaciña e seguín traballando cando me casín. Pero, pobre da muller que dependa do home, que pena me dá. A muller ten que empezar a traballar para poder darse a valer e dicir, aquí eu tamén peto como ti, porque ti si gana a comida eu gano a cena. Entonces, porque antes, ahora non se cena, que se quere conservar a línea, porque eu dicía yo ao meu home, ai, vai má, terme que cortar. Eu dicían na fábrica, ai, eu xa non ceno, eu xa non... A noite non fago de cenar, e dicía eu, Adolfo, non se fai de cenar xa. E dicíame el, se non queres comer ti non comas, pero a min fai má cena, porque el viña de traballar, que ao mellor cando eu iba para traballar, traballamos moito, porque eu cando iba para traballar ás 5 da mañán, e viña, ao mellor o meu ainda chegaba para comer ás 3 da tarde, eu chegaba e tiña que facela, e cando íbamos en jornada partida, a mellor eles, eu acababa de comer, que me tiña que ir para traballar, e eles ainda non viñeran para comer, o meu home malo meu fillo, entonces eu non lle podía exigir, pero, sin embargo, cando se jubilou, nunca fixo nada. E cando se jubilou, facía má comida, que eu iba a traballar, se lle dicía, eu tens que facer a comida, e logo, cando chego, quero a comida feita. Que menos, non, que menos. Porque unha muller, ai, ainda teñen que falar elas. Sí. Porque unha muller se sabe levar a casa, unha casa vai avante. A muller dámonos pouco mérito, pero a muller ten moito mérito.
eu tiña que falar á juventud, que teñeno todo, que eso era o que quería dicir, porque xa non quero falar deso. Teñeno todo, eu que non tiña nada, nin eu, nin as miñas compañeiras, da miña edade máis vellas. Por non ter, eu nunca tuve unha muñeca. Tiña unha muñeca de serrín cos brazos de pau, que lle puñía eu, que lle cosía. Nunca tuve unha muñeca. Tiña bolas para xogar, e dicía mamá, esta nasceu para home, nasceu para home, revirouse para muller, porque a min gustaban máis cousas, as bolas, as billardas, e todo eso que me gustaba, todo de home. Por qué? Pero non botín nada de menos, porque como non tiña, que ibas a botar se non tiñas? E as que nos rodeaban a min tiñan como a min. Nin máis nin menos, ao mellor había 2 ou 3 clases así, pero no Grove 2 ou 3 clases que eran os que había. E que tiñan pouca cousa tamén, pero nós xa non tiñamos nada, entón todos nos conformábamos. Entendes? Todos. E díxolle a juventud hoxe que eu ten todo. E nós tiñamos gana de cantar. Vos sabedes o que é vir ás 3 da mañán sin guantes, nunha noite boa, ou nun último de ano. Viñamos á casa a cenar o que había, que era bo, ainda o que tuvera algo que botar á boca. E ir para traballar, para limpar a ostra, que as mans hinchadas, e rascar a ostra, para mandar para a Renfe, porque había un coche no Grove que lle chamaban a Renfe, que era un camión, e ese coche levaba a Renfe, que era a estación de tren. E tiñes que deixar a ostra xa embalada, viña o camión a mañán e cargaba. E ti tiñes que vir, e viñamos cantando, ás 3 da mañán, cantando unhas agarradas ás outras, unhas iban para Peralta, outras viñamos para Conricado, outras iban para o Corjo, todas repartidas, porque da de Jondar só quedamos 4 vivas das que estuvemos na de Jondar. Pero as outras de Jaravilla tamén morreron algunhas compañeiras miñas. Pero sempre nos levamos ben, sempre tiñamos gana de cantar. E agora non teñen nada, porque non teñen máis que os ordenadores. Se levan unha coluna, levan por diante. Van polo camiño e tropezan coas... Pero xa me dou, como? Falaron. Esto también. Guárdalo. Moitas gracias. Gracias, bonita. E perdona porque non se dice. A nosa segunda premiada de hoxe é Carmen Domínguez Prieto, mariscadora, que estivo na directiva da Confraría do Grove. Carmen aos 10 anos xa iba aos caramuxos, foi mariscadora, traballou na conserva e como empregada de fogar, pero os marisqueo é o seu. Xa o veredes neste vídeo tamén. Eu xa de rapaciña, de 10 anos ou máis ou menos, pero non a traballar como se traballa hoxe, ao mellor aos caramuxos. Despois da que fui xa un pouquiño maior, pois volvín a mariscar, xa empecín a mariscar. Despois tuve uns fillos, xa deixín de traballar, que eu tamén estuve traballando na conserva. Despois estuve de empleada do hogar, porque tiña os fillos que os coidaba e xa me conviñan as dúas cousas. Despois volvín xa ao marisqueo, incluso fun á fábrica, pero non me gustou. Eu quería ser libre. A playa sempre hai que levar compañía, porque ao mellor estás ti sola, pois collestes un eito mal ou unha marea mala, a outra colleu ben, vas a escoller o marisco, porque na playa xa sabemos o que hai, e vos sabedes de saber tamén. Entonces, pois, sobres a ti, sí, que che falta tanto? Ese compañerismo é maravilloso. Cantas, había. En vez ainda lle tiñan que dar contas aos homes. Eu non tuve en eso, eu non. Eu era libre,
Collía, ganada, compraba, sempre tuven eso. Tuven outras trabas. Era unha persona que me gustaba, cando vi as cousas malas, pois non me importaba enfrentarme a calquera. Gustábame estar máis a fondo na cofradía, non? Ou supoñer no marisqueo. Pero iso xa non, en eso xa non tuven esa libertad. Inda non a muller, que inda tendes que luchar moito a xuventú, que eso sí que aí vou a favor total. A libertad, se a paxán, como dixo eu, máis pa Pedro. A libertad fixéronos ser libres e temos que conseguilo. A muller ten que ser igual ao home, o home igual á muller. Unha persona cando se sinte libre está orgullosa de todo o que estás a facer. Eu penso que esa é a cousa máis bonita que hai. Entrega este premio a vicepresidenta de Mulleres Salgadas, Celia Herbón, recolle Carmen Domínguez. Mira para allí que te van a hacer una foto. No mires para a cámara. Carmen, contanos, por que ese amor polo marisqueo e pola liberdade? Bueno, Pepita falou da conserva. Eu tamén tiña aí un que hai, se me permiten, despois a última aí de contala, porque é maravilloso. Para min foi o empezar na conserva, iso foi o todo. Pero vou falar do marisqueo, que foi o meu de toda a vida. Pois eu no marisqueo, como xa vistedes nese reportaje, pois a min sempre me gustou o mar. E dir de moi pequeniña, porque miña nai era mariscadora. Pero miña nai facía moitos traballos, como fosemos agora, que eu despois dime conta tarde. Mira, sempre lle dixía a mamá, sempre estás a traballar, resulta que eu piquín no mismo tamén. Non é pecar, me gustaba. E resulta que fun con ela, empecín así a mariscar, porque antes o que era a fábrica, porque miña nai era da fábrica, era da conserva, pero antes a conserva só tiña aquelas temporadas, a temporada da ameixa, a temporada do mexillón, e a temporada da sardiña, e ali, pois claro, e antes pois sabía que non había, o que se ganaba era pouco. Entonces, miña nai pois facía collares, e iba a seca, pero facía collares para outra persona, porque daquela vendíase collares, como falou Pepita, e todo, pero ainda non había aquela avalancha que ven uns anos máis pa diante de facelos na casa. Casi todo jorobe facía collares. Pero esa muller, que miña nai traballaba para ela, para facer os collares, pero facíanse ali os collares especiales. Non era calquer collar como facíamos nós. Pepita deso sabe moito, porque traballou no moito. E entonces, cando non había, pois, iba a ese sitio, a facer os collares, e máis iba a seca. Empezamos así. Hasta incluso me levou a min, que se compraban moitísimos collares, porque esa muller compraba moitas cunchas e collares, pon a fábrica que había por aí pola parte de Vigo, un pouquinho máis para lá, da Ramallosa, que ainda traballan hoxe, penso. Si, preciosas cousas de artesanía maravillosas, e todos son de conchiñas. Entonces, levoume para poñer os broches, Pepita sabe o que, porque hasta se aforraba o fío. As que facían os collares aforraban o fío e despois había que facer tal. Bueno, de todo eso. E fun con miña nai á seca, pero xa
Os caramuxos, como dixía Pepita. E despois fun á escuela. Eu á escuela fun 3 anos. E outro día estuve a mirar a cartilla. Señor, madre mía, xa ni me acordaba cantos anos fun á escuela. 3 anos fun á escuela. Pero o meu era traballar. E fun á seca. Pero despois, pasaron un tempo, pois miña nai tuvo por tarde a unha miña irmán. E xa, bueno, xa non podía ir tanto eu, que dime a coidar un pouquiño, como a 3 anos, que incluso tiñañe que levar, ai, Dios mío, tiñañe que levar a miña irmán, que se entraba por onde eu piche hoxe, a fábrica de Lores, que miña nai traballaba, máis ben estaba no almacén, e levarña a meniña para lle dar a chucha. E acórdame sempre, un detalle precioso. E bioto, amo e todo, nunca che dixía nada, lle vai a dicir que estaba a traballar. E, bueno, pois eu empecín así, e despois fun pa a fábrica. Fun pa a fábrica e ainda botín uns anos na fábrica. Pero casíme, e nasceu o meu primer fillo, e mamá era moi moza, e non me podía quedar con el, entón eu tuve que quedar na casa. Pero tuve esa suerte que unha tía miña tiña un negocio, e dixola, por que non ves comigo para traballar na casa, claro? E, bueno, despois foi cando ven o seguro de empleada do hogar, e para min aquilo foi maravilloso, pois cotizo, e, pois, moi ben, mas coido meus fillos. E si foi, crían os dous ali, bueno, na miña casa, pero... E despois xa fun á fábrica. Pero a miña fábrica non me enchía, faltábame algo. E dixiña, mira, vou deixar a fábrica, que fora para a fábrica de Garavilla, que daquela traballaba, bueno, había turnos día e noite, moitísimo se traballou en Garavilla. E dixo, non, isto non é para min, eu quero ser máis libre. E volvín á seca, a mariscar, no Grove chamámoslle seca, fun á seca. Pero fun, que estou orgullosa que este premio é para todas elas. Fun con personas maiores, pois eran miñas nais, además, pasaban, xa eran casi abuelas. Moito me enseñaron, que estou orgullosísimas dela, algunhas ainda viven. Moi orgullosas porque me enseñaron todo. A ver, a playa enséñache, así como vas indo, a playa vas aprendendo dela, como che sale o marisco, como vai, como... Enséñache moito, pero aquelas mulleres enseñaron un montón. Íbamos, cando eran as mareas, 2 veces ao día. A tarde, co ajo por aquí, que non che daba o brazo para coller os buracos das ameixas. Que pepitas, bueno, vos estades, algunhas no marisqueo, sabides o que é iso. Pero moito desfrutín, Dios mío, moito desfrutín. Despois, esas personas, ven o tempo, que é maravilloso do marisqueo, que había que... O que estaba jubilado tiñase que ir para a casa. Ai, que lucha! Eu encontríme nesa lucha, en moitas luchas. Cando queires, fajo como a Pepita. Pois tendes que ir para a casa, tendelo voso... Tiñan, claro, a ver, todas cotizaron, bueno, unhas e outras non. A que non cotizou, ainda traballou mellor hasta os 70 ou así, porque, claro, non tiña outro medio de vida. Pero, bueno, despois foronse dando conta, pero... O que quedou, que eu quedín no marisqueo, moito luchamos con esa xente, non quería salir daquel traballo, porque, doume conta, era unha felicidade estar ali, disfrutabas, traballabas, pero disfrutabas, cantabas, ai, o que tiña eu cantado, Dios mío, naquela playa, hasta cantaba coas ameixas, como non me salides, e dicía, pero que estás a facer, que además teñe cantas cantaras da iglesia, para que me salgan, porque se non collía un autobús, pois tiña que cantar. E afartábanse de rir comigo, porque eu sempre fajo como a Pepita, sou moi cantadeira. E canto máis penas teño, máis canto. E iso saben ben os meus fillos. E resulta que despois, claro, a Iselas eu collín outra compañía. Estaba sola, ai, Dios mío, ando sola. Pero despois foi unha amiga miña, que era de salir, tamén entrou no marisqueo, e fixemos, que é moi importante, en eso sempre lle dixo que eu falo moito coa xente xoven deso. Cando vas a ese traballo do marisqueo, tens que ter compañía. Porque se non tes compañía, andas desarbolada,
unha persona que non ten ansia, estás con aquela xente, que, collestes aí, sí, vente, arrímate aquí, que hai un eito precioso. Cóllelas ti, pero sí, arrímate aquí, mira que che deixo. E outra e tal, ao ir a, como dixen aí, ao ir a escoller o marisco, ao mellor sempre había unha, bueno, aquela xa naseu para o marisqueo. Hasta escollía debaixo do monte. Debaixo do monte collía o marisco. E dixía, la tendes? Sí, a ver, escolledo bo. E mira que compañeiras boas que as hai en todos os sitios, Eu sempre din con moi boa xente. Pois, e mi, ti que colles da grande? E faltame ao mellor 4 ou 5. E ao mellor eu, cuarto quilo, a outra pouco. A ver, toma, canto che sobrou tanto? Mira, das que deixen eu atrás, máis redondas, colledes pa vos. E dábamos unhas boas pa ela. Outras veces, facía, colles ti, ai, non collín nada, hoxe tal. Non te preocupes que collemos nós para tal. Eu, despois de estar no marisqueo, pois, como a xente, o noso grupo, eu sempre digo o meu grupo, éramos tan compañeiras, molladas a pincar, ali no redondo, ali desnudábamos, ali vestíamos a xente a pasar, nada. Cando eran cumpleanos, como eu son moi amigiña de facer pasteles, chegaba, salíamos molladas a pincar, e unha tiña coche, xa levamos o café con leite, o bizcochiño. Carmelo, non me diste que cumples anos hoxe, sí? Pois hai no que festejar, todas se metían con nós, e resulta que despois todo o mundo foi ao mismo, porque lle gustou aquel detalle, porque, a ver, vente pa cá, non morres co frío, si ven tomar un cafeciño, ou chocolate. Bueno, o marisqueo tenche que gustar, mas telo que vivir. E moi ben. Non podo dicir. Despois, claro, metime en cheo e fun a... metime no cabildo. E métete, Carme, que ti sabes te expresar, mire, eu, unha analfabeta, e sabes te expresar e tal, bueno, pois fun. E gustoume. Tamén tuve unha xente, había unha xente moi boa, levo minda hoxe, bueno, non se pode nombrar a nadie, pero con todas. Discutimos, chamiñe de todo, porque había cousas... Os que levan os cargos, ben sabedes todos. Discutir. Eu era unha persona, sí, que vía unha cousa mala, e anque aquela persona non... Como diría eu? Non me era así moi clara para min, eu non podía ver unha injusticia. Sempre tuve ese... Eu digo o defecto. Porque na fábrica pasábame igual, berraban con aquela e estruchábaseme o corazón. Digo, se fora a mí non me facías eso. Esas cousas que che veñen así. E non... Eu aí, pois, tamén sufrín moito. Porque salé de ali, porque había de ser así? Porque non había de... Están uns encontrados con outros por nada, que todos somos compañeiros. E despois, como dixen aquí, eu non fun libre, porque a mí eso sí que me gustaba. Porque me gustaba, como diría eu fui unha persona que nunca tuve medo. Acórdame sempre que traballei nunha casa dunha xente moi querida para min, xente que era estudiada, e dixíame unha, estas aí e tal, sí. Ai, mira que don fulano, don Citrano. Señor, oístes ti? Don Citrano, don fulano, é lá o que son. Bueno, ti és unha traballadora. Ni o rei e a reina igual a min. Se teño que ir a un sitio, vou. E se teño que ir a un sitio, non vou. A ver. En nacer e morrer somos iguales. O que hai que saber é saber estar no sitio que si un está. É ser educado. É saber con quen estás a traballar. Se estás cunha persona que sabes do mal que padece, non te vas a poñer en contra dela. Tens que ir como, a ver, falar as cousas como son. E máis sempre me gustou ir por diante. Non lle fales a esa. Ou non, bueno, ese é do outro lado. Como que de outro lado? Son unha persona como a min, máis como a ti. E se lle tens que dicir algo, diño. E esa acabouse todo. Unha vez tuve unha discusión
vou acabar prontiño, tuve unha discusión tan tonta, subíamos todas do marisqueo e iba a haber unhas eleccións, como en calquer sitio. Estábamos a acabar de escoller, empezou unha, así, e para quen vas a votar? E dixen, como que para me votar? Vou votar por nós. E di ela, ela ajustache? E dixen, sí, non vai ajustar. Ela con quen estás a traballar? Pois non sei canto. Pois, o que? Mira o que me fixo outro día. Dixen, bueno, muller, nadie diz que quinda Dios non é perfecto, pois, fala con ele e tal. Bueno, empezamos a discutir, bueno, arras, porque eu son terrible. Xa non son agora nin a cuarta. E dixeron as miñas compañeiras, Carmen, mañán varne falar? Eu, como que lle vou falar? Mañán voulle falar máis que hoxe. O que e o fixera mellor. Chegamos ao redondo, vestímonos, que nós éramos das que logo íbamos para mariscar, ainda estaba mar arriba, chegaron elas, pero era con unha sola. Fulana, non podo nombrar, claro. Buenos días. E, bueno, xa falou algo. Carmen, non che dixo nada. Señor, como que non dixo? Non ves que fixo así por baixo? Chegou no outro día. Ola, que collestes moito, valeu moito marisco e tal. Con ela máis coa compañeira. Ela non me contestou e dixo, sí, es tal. Moi ben, a ver se que ganamos tanto como onte, que valeu marisco e tal, sí, bueno. Bueno, buenos días, fulana. Non me queres falar? Si che dixo onte que non me falaras. Dixen, pois ter dous traballos, porque hasta hei de me cansar, dixe dicir buenos días e buenas tardes, pero has de me falar, porque non tuve nada, é do traballo noso. E listo. Hasta la fecha, la mejor amiga. La mejor amiga. Eu quería decir unha cousa, non, son esto, sí. Di lo que quieras. Sí, mira, isto é solamente un pouquiño que vou dicir, que ao mellor, en fin, se me emociono, perdonado. Este premio, xa ño dixen, que é para todas miñas compañeiras mariscadoras, pero, especialmente, para unha moi amiga miña, moi querida, e que traballou, penso que se alguén traballou na cofradía e no marisqueo, que foi ela, xa hai uns anos que morreu, para ti, Mari Carmen. Bueno, xa nos queda Rita Vázquez. Bateira, que xa ia co pai dende pequena, aínda que empezou a traballar xa con 18 anos, xa veredes como lembra o traballo das mulleres na batea neste vídeo. Viñamos en bicicleta, eu máis meu pai, tamén viñamos no autobús, collíamoslo lá en Noalla e viñamos hasta o Grove. E dali de onde está o mercado, viñamos andando hasta aquí. E depois un bota remos e veña, rema, para ir ás bateas. Salíamos de noite, entrábamos de noite lá na casa. Facíase de todo un pouco, non? Fregábase o mexillón, pesábase, despois facían, antes había que facer as cordas, claro. Todo a man, a limpiar o mexillón a man, depois xa empezou a vir unha parrilla así como se asan as sardiñas, non sabes? Desas parrillas así, e fregábase o mexillón así, e aquilo xa foi un adelanto como ao mundo. Antes había moitas mulleres, moitas. Estábamos todas as mulleres, botabas o mexillón enriba da cubierta da batea, e ian mulleres todas arredor, antes de vir de parrillar, todas as collían o mexillón, a limpar, a botar nos sacos. Pero eran obreras,
obreras, a traballar, eso era o que che dicía eu, a facer as cordas, a traballar, a ganar a vida. Cando viñas para a batea estaba bo tempo, era bonito vir. Traballabas, ganaba os cartos, entonces era bonito vir, era un traballo que tiñas para ganar a vida. Porque na terra non se ganaba. Non máis comías algo do que facías e do que tiñas. Gústame traballar, gústame facer as cousas, non me gusta... A que me estou? Non, hai que traballar. Para vivir. Senón como é. E hai desas mulleres hai moitas. Pero a muller normalmente falta a forza do home. Pero eu teño dito, se eu teño forza como un home, comía os homes. Pois este premio para Rita Vázquez o vai entregar a súa filla, Inés Patiño. Rita. Rita, sí, sin mascarilla. Quita a mascarilla. Non vas falar? Si algo tes que decir. Vouche facer unha pregunta solo. Bueno, Rita, como ves as mulleres no sector do mar? Eu as mulleres no sector do mar agora vexoas ben. Traballan moito tamén, todas traballan moito. Agora hai máis maquinaria do que había antes, xa foi o que falei aí. Agora ir á batea, pois, por exemplo, é como ir de excursión. Porque teñen máquinas para todo. Todo é automático. É verdad. É a pura verdad. Sí. Pero bueno, Dios lle dé aumento a todo o mundo, non? Cousas para facer os traballos, está moi ben agora o sector para traballar, moi ben. Ya lo paga. A quen lle queres dedicar o premio? O premio quero lle dedicar a todas as mulleres daquela época que traballaron ainda máis que a min. Moitas traballaron máis que a min, moitas. Eu traballaba, pero había tan traballadoras máis tamén. É todo... O premio é para elas, dedicado a elas. Gracias. Gracias, moitas gracias. Moitas gracias. Como a mí me dicían moitas, pero bueno. Sí, isto tamén. Bueno, gracias. A ti. Toma, isto tamén, este paquete tamén. Logo lle das a túa filla, que xa sabe la que... Xa lle das a túa filla. Vale, gracias. Gracias a todos. Grandes mulleres. Bueno, pois ten a palabra a vicepresidenta de Mulleres Salgadas, Celia Arbón. Bueno, ahora queda pouca cousa por dicir. Dixeron elas todo, non? Bueno, primeiramente agradecer á Deputación de Pontevedra, a súa presidenta Carmela Silva e a todo o equipo por esta gran organización de hoxe. Moitas gracias, realmente. Tamén agradecer a presencia das nosas premiadas, que sabemos o que custa dar un paso adiante. Gracias, Pepita, Carmen e Rita. Moitas gracias.
Como ben dixo unha delas, aínda que salgamos nas comparsas, pero será por algo bo, non? Con este premio queremos homenaxear ás nosas nais, avoas, a toda unha xeración que dende cativas tuveron que traballar arreo, demostrando unha gran forza e valentía, con traballos pesados, mal remunerados, nunhas condicións que hoxe son impensables para todos nós. Mulleres que loitaron polos seus dereitos, aínda tendo a unha gran maioría en contra, como veciños, familia e amigos. Gracias á súa valentía melloraron as nosas condicións, moito, pero aínda nos queda un largo camiño. A miña vinculación co mar ben herdado de pais e avós, por parte de miña nai, miña avoa mariscadora, meu avó na pesca, na batea, e por parte de meu pai, tamén, miña avoa, sin embargo, estuvo no campo, máis ben, pero meu pai tamén, non? Meu avó tamén, batea, pesca, mercante, bueno, o que é vinculada por ambas partes. E gracias a eles, enseñaronme un pouquiño o que é o valor do traballo no mar, non? E na natureza tamén, non? Porque, tamén era casa labrega. En aqueles tempos, as condicións eran un pouco complicadas para a batea cando comezou, e a man de obra xeneralmente era femenina, como ben sabedes, non? O encordado, sobre todo, e todos os traballos manuales, aínda que da forza solían ir homes, por o resto dos traballos iban as mulleres, eran traballadoras, a pesar de que agora se ven menos. Mirades eran valentes aquelas mulleres que, maioritariamente, parte delas iban para arriba da batea sin saber nadar. Eu creo que é un dato moi curioso, non? Podo falar un pouco? Sí, por favor. Eu ando toda a vida na batea hasta os 65 anos e non sei nadar. Bueno, aí téndelo claro exemplo. Dende que empecé a traballar no sector, teño varias anécdotas distintas, non? Unhas boas, outras, digamos que dan que pensar. Levaba xa un tempiño no sector, estaba limpando cordas con meu pai no barco, e, acercouse ali un home que tiña o barco para vender, as bateas, porque ele jubilábase. E non tiña relevo. Os fillos, estudiaran carreiras boas, como dixía el, e non tiña quen lle quedara cas bateas, entón iba a vender. A mi preguntoume que se tiña parexa. E eu dixenlle que non. Pero tes irmáns. Sí, pero están estudiando outras cousas. E dime, pero que unha muller non pode vir sola ao mar. Eu dixenlle que xa tiña o título de patrón, que por ir ao mar non había problema, non? Ao que me segueu dicindo que, a muller sola non pode ir ao mar. Pero sola non irei, que teño traballadores que contratar. Seguía ca súa teima, non? Un pouquiño. E tuven que deixalo pasar. Por desgracia, con este caso, cruceime máis adiante en varias ocasións, non? Incluso non traballadores da batea, non? De outros sectores, pero que recalcaban o mismo, non? Que onde vai unha muller ao mar é unha muller nova, que se non te estudiastes outra cousa, porque, claro, o título de patrón non consta como estudios, non son estudios para normalmente, non? Non é unha carreira universitaria, claro. Xa queden claro dúas conclusións, que vivindo e traballando do mar, se non se lles enseña aos fillos o valor do noso traballo, a riqueza que temos de vivir do mar, de onde vamos a sacar o valor? De onde vamos a sacar ese relevo que necesitamos para que veña a hora? Está moi ben que se lle deixe estudiar o que eles queiran, que se lles enseñen carreira do que queira, pero o sector primario é primordial, e sin el non vamos a ningún lado. A seguinte conclusión foi que, todo isto que eu pensaba, todo isto que vía, estes machismos, esta maneira de ver a vida que non me parecía correcta, nin como se está enseñando aos mozos ir para outros postos de traballo mellores, porque vir para o mar é malo, non é malo, aquí estou eu, non? Eu creo que estou ben. A segunda era iso, transmitir un pouquinho á xente, non? Isto que eu estaba sentindo, isto que estaba vendo, que che paraban e che dicían como te dedicas a iso. Non, como te dedicas a iso, non. Que hai que facer para dedicarte a iso, máis ben. Esa é a pregunta. Entón, conocín a mulleres salgadas, vin que querían un pouco defender esos dereitos das mulleres no mar, non? Defendelos e loitar por eles. Entón, involucreime, de cabeza. Por suposto, invito a todas as mulleres que queiran facelo, porque xuntas é a única maneira de facer posible que estes cambios avancen e sean posibles
a largo plazo, porque a corto vexo complicado. De novo, agradecer as premiadas e deixar moi claro que collemos o relevo, que dende a asociación seguiremos loitando pola igualdade do sector e intentaremos deixar o listón ben alto. E vos sintades orgullosas de nós. Bueno, e para pechar o acto, Bouba interpretará a Muñeira e Paso Doble de Ons. María miña María, María miña rapaza, María miña rapaza, o cariño que che teño na miña vida me pasa, o cariño que che teño na miña vida me pasa. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Oh, pásala ella de 11, acordácheme mi niña, acordácheme mi niña, desde que Chavín pasada como hace nunca te verá, desde que Chavín pasada como hace nunca te verá. Ay la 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 la, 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 ay la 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 la. Adiós la illa de Ons, con ventanas de viveiros, non me pesa de mar nada, se non dormo só solteiros, non me pesa de mar nada, se non dormo só solteiros. E non las nenas tan jallardiñas, vendemos xardas a máis sardiñas, vendemos todo por máis valer, que nin deixamos pa nos comer. Y el sombreiro Manolo, que che quero ver la cara, dicen que eres moreno, pero el moreno me agrada. Dicen que eres moreno, pero el moreno me agrada. Y no las nenas tan jallardiñas, vendemos xardas a máis sardiñas, vendemos todo por máis valer, que nin deixamos para nos comer. Moitas gracias. Longa vida ás mulleres do mar. Imos facer unha foto de familia, todas xuntas. Podías, claro, por suposto, como non vas poder? Sí, sí. Tendes que perdonar.
Pero bueno, da que me poño a falar, pois, xa que se fala. Hai unha oportunidade, non? A ver se leo sin gafas. Poesía a los mayores. ¿Qué te pasa, compañera, que estás triste y afligida? Tú que impartiste consuelo y ahora te encuentras rendida. Decir mayor es bonito, decir viejo no está bien, porque lo viejo no sirve, lo mayor muy grande es. Es muy amable la vida, aunque nos hace sufrir. Saberlo, sí lo sabemos, pero queremos vivir. Yo le digo a los mayores que debemos estar contentos, porque llegar a mayores es lo que todos queremos. La vida tiene sus leyes y las impone con fuerza. Pasan los años volando sin apenas darnos cuenta. Cuando eres niña quisieras hacerte muy pronto mayor, elegir tu compañero y vivir con ilusión. Cuando crías a tus hijos, quieres que se hagan mayores y nunca nos damos cuenta que son los años mejores. Cuando se hace de noche, cierras la puerta tranquilamente, qué nerviosa estoy. Todos están en la casa y la madre los vigila. Pero al hacerse mayores ya no paran en la casa, se van de acá para allá y los padres no descansan. Se casan, te dejan sola, se van a vivir su vida. Cuando mayor más aprendes es la escuela de la vida. Y pasa un poco de tiempo y vuelve otra vez la alegría. Los nietos llenan la casa con sus risas y alegrías. Y así sucesivamente vamos pasando los días. Siempre tienes un motivo por quien luchar en la vida. Que la vida es muy bonita cuando se sabe vivir. Si hay que cantar, se canta. Si hay que sufrir, se sufre. Y los días que nos quedan a vivir con alegría, que a pesar de los pesares, es muy bonita la vida. Unha e outra, pero no Alexa. Facemos a foto de familia. Outra,